O 22 de agosto do 36, no Concello das Pontes, no lugar das Barosas, foron os falangistas a buscar a Manuel Ramos, que era tenente de alcalde naquela época, e atoparon a súa muller Juana e o seu fillo José. Como non atoparon a Manuel, que era o que realmente iban a buscar, pois disparáronlles e hirirono a José nunha mao e a mai tamén lle pasou as balas cerca. E ao pouco rato chegaron o pai e o outro fillo, Manuel tamén, e tiráronlle a Manuel fillo, herindo no abdomen. Á noite volveron outra vez os falangistas, os que viñeran pola mañá e algún máis. Manuel, cando os veu chegar, pois meteuse debaixo dunha cama. E contan os que se foron de alí, que eran os veciños, oían os berros que botaba Manuel, de como estaban pinchando con a bayoneta. E tiráronlle a José na cabeza. E a Manuel lo acribillaron a balazos. Ali na porta do cementerio, a mai dixéronlle que si, dicía viva España, ou cantaba o Carosol, tal, que a liberaban. E a mai dixo que non, que por onde iba o seu marido e o seu fillo, e o outro que estaba herido tamén, que ela tamén iba. E la acribillaron. Dentro de los múltiples tipos de violencia, también hay una violencia específica de género, digamos, hay una violencia que se denomina como violencia con especificidad de género, ¿no? En el que las mujeres van a sufrir una violencia específica por el hecho de ser mujeres y haber transgredido el rol de género y de feminidad establecido por las corrientes más conservadoras y más reaccionarias, y también por haber sido activistas políticas, pues, y también a veces por ser mujeres, hijas o familiares directos de activistas republicanos. Y algunas de estas mujeres, no todas, porque el objetivo de la violencia con especificidad de género es reeducar principalmente a estas mujeres, algunas de ellas sí que van a ser ejecutadas. A maior parte das condenas que se fan contra mulleres son precisamente por darlles acobillo a persoas, a familiares ou a mozos ou a veciños, porque as mulleres vanas a castigar por cousas que por supostos delitos, supostas accións que elas cometeron, pero fundamentalmente é por labores de apoio, de solidariedade coas outras persoas. Non? Evangelina Jasso, porque estaba tamén refuxiando a uns do Porriño, entrou na cadea a tardiña e a mañá seguinte, ás 8 da mañá, xa a fusilaron, sen ningún tipo de consello. Supostamente foi torturada e maltratada toda a noite, e ao día seguinte pois levaron xa directamente a onde fusilaban aos de Tui, que era ali na Alameda, nas traseiras do seminario. Mesmo sabemos que en algún caso, como pode ser Coruña, moi claro, existen redes de evasión implementadas, organizadas no ano 37 e 38 e hasta a propia final da Guerra Civil chegan, non? Redes que están implementadas, como digo, xogándose a vida. Se distinguiron, neste caso, as mulleres do barrio das Atochas, un barrio popular de maioría libertaria, e hai unha muller que se chamaba Sirisa Álvarez, máis coñecida pola Corales, que é empacadora no porto coruñés, que se xoga a vida repetidas veces. Ela foi descoberta e, ao final, foi condenada a 20 anos de cadea, e é un pouco un símbolo desa muller coruñesa esforzada que, de alguma maneira, serviu de sustento a esta rede de evasión do despertar marítimo. Hai historias moi entrelazadas, hai moitas familias, digamos, afectadas, e nais, irmás, sogras, e esta, digamos, que é unha especie de castigo a todos aqueles que de alguma maneira participaron na defensa da República, e entón, como escaramento, pois a súa familia tamén era duramente represaliada, dunha maneira ou doutra. Resistencias hai múltiples e, por tanto, solidaridades tamén, non?
das mulleres de Cesantes, das mulleres de Redondela, das mulleres de Rianxo, das mulleres de Muros, que de alguma maneira intentaron que a vida dos presos moitas veces en fábricas de salgazón que estaban xa desfeitas, estaban xa fora de uso, en as condicións inhumanas, que digamos, estas condicións de vida dos presos ali encanfurnados, pois fora o mellor posible, non? Xugándose tamén, de alguma maneira, a súa propia vida, en certo sentido, posto que, digamos, os franquistas sabían perfectamente o que estaban a facer. Hemos encontrado también tratamientos vejatorios post-mortem diferenciales en función del género. También en este caso del sur de Badajoz encontramos pues una mujer que estaba enterrada entre dos varones con una posición altamente sexualizada, algo que además nos habían contado los testimonios orales que habían hecho con otro caso, ¿no? Y lo vemos también reflejado en el caso de las fosas comunes. Luis, que era socialista e dirixente da UGT, concelleiro en Bayona, e José López Luis, máis conhecido como Pepe Saluto, un importante dirixente anarcosindicalista formado en Buenos Aires, pois son asesinados ao topalos en unha casa na que estaban agochados. En esa casa en que estaban agochados, que nos atendeu, que nos escondeu, era un señor maior, que era cego, e tiña unha señora de servir que lle chamaban Perfecta, ainda que non era o seu nome auténtico. Os falanxistas entran na casa, suben polas escaleiras, matan os dous aos poucos metros e os van a enterrar. Fan unha fosa común, unha fosa estreita, enterran a un dos irmáns, a Luis, enriba a Dolores e por encima deles a Pepe. Miña nai tiña un irmán que se chamaba Quilino que estaba no frente de Aragón. Ali había unha familia que o axudaba, o daballe de comer, lavaballe a roupa e todo iso. E resulta que a un fillo desa familia que estaba en Aragón viu pa Upomendi. Conectaron con meu avó, miráronse na obligación de ir a San Simón a atender a ese chaval. E así foi, miña nai foi a primeira vez, foi a levarlle comida e a lavarlle a roupa e todas esas cousas. E ali, pois claro, como meu pai era de Cangas, pois colleu máis confianza con meu pai. Pero claro, despois o chaval de Aragón, pois foise. E miña nai non tiña un porqué ir a San Simón. Entón acordouse de que había unha señora que tiña 2 nenos, que tiña o marido ali. E dixolle, ai papá, podo ir a axudar a Dolores cos nenos? Ai, sí, filla, vai, filla. Porque en esa época xa iban codo a codo, xa non iban con rejas. E un día meu pai estaban paseando e díxolle, Teresa, ti falas con alguén en Cangas? E miña nai díxolle, non, eu non falo con nadie. Pois xa podes decir por Cangas que falas conmigo. E daí fixéronse novios.